Vamos que estos se empalman. Se empalman por aquí, ya no hay, ya se los pide. Mira que é xeta. Tienes aquí un spa cojonudo. Mira. Que pasa, Espartaco? Que isto era unha lengua de vaca. Despois dixo que un fígado. Un peido de vaca, dice o No, outro. a mí parece máis unha merda. Unha posta, non? A mí parece unha merda. Eso parece unha pezuña de caballo. Eso é unha seta. Que carallo va a ser unha seta? Eso é unha seta, joder, desde que salen los árboles, caralho. Que dices, ó? Bueno, caralho. É un monte co peido do lobo. Non se dio Medio carballo. Peido de lobo. Ramón. Mira, podo echar un ajedrez aquí. Saca as damas. As damas están en duquesa. Jaque mate.